Benvidos amigos e amigas da Senda do Moucho. Hoxe estamos a preparar o que vai ser a cuarta etapa do Sendeiro Ecolóxico do Morrazo, ese esquecido GR59 que tantas satisfaccións e tantos contidos sobre esta fermosísima península da provincia de Pontevedra ten dentro de sí. Agora mesmo imos percorrer subir o que é a Serra da Madalena, pero partindo dun lugar histórico moi relevante, como é a igrexa de Santa Mariña de Darbo. Xa vos contaremos os contidos sobre ela, pero aquí iniciará o noso percorrido, a Serra da Madalena, e aquí remataremos. O próximo domingo, 7 de xullo, 7 do 2019. Agardamos compartilo con todos vos. Agora, meus compañeiros Salva, Elena e máis eu imos en compañía de Bruma e Zac a preparar este percorrido. Agardamos vos. Vémonos. Aquí estamos, apenas percorremos 2 kilómetros iniciando dende Darbo o noso percorrido cara a Serra da Madalena e xa chegamos ao primeiro fito importante e interesante neste percorrido. Un souto enorme, un souto, como ven é un souto, un bosque de castiñeiros moi espeso, moi profundo, que nos va a deixar a bon seguro un gran sabor de boca. A Pedra Cabalgada, que pertence á comunidade de Montes de Darbo. Nos seguimos camiño e a ver cando podemos ir vendo máis fitos que os iremos comentando durante o percorrido. Imos seguir camiño por aquí, por a Pedra Cabalgada. Porque él andando aguanta, el problema es que no puede hacer el cafre porque sus caderas son de 80 años. Claro. ¿Entiendes? Entonces también el tipo de firme tienes que tenerlo en cuenta. Por supuesto, sí, pero señor. Está muy bien. Está totalmente versada, totalmente versada. Eu retírome. Paso cho cetro, toma. ¿Qué? Ala. ¿Qué hago? Un insecto moi particular, moi miúdo, pero moi semellante a outro que está, pois senón en peligro de extinción, no libro vermello dos animais en perigo en Galicia, debido ao retroceso do seu hábitat, que son os grandes carballos enlleiros, carballos grandes, carballos xa moi antigos, carballeiras, fragas e demais. Dentro de ese grupo ao cal pertenece ese escarabello ao cal chamamos bacaloura, o Lucanus cervus, dentro desa familia, a Lucanidae, atopamos outros moi semellantes, como é este, o Dorcus paralepipedus. Aquí temos un pequeno macho de Dorcus que agora está replegado totalmente, pois está a facer o morto, e que agora atópanse moitísimo. Fixadevos na falsa boca, eses cornos que teñen aí, no que nas bacalouras se utilizan para pelexar entre os machos polas femias, pero realmente son os labros, uns pequenos pincéis que ten na boca, que son os que utilizan para lamer a savia dos troncos. Dorcus paralepipedus, un Lucanidae, un primo das nosas bacalouras. Vamos a seguir camiño. Que...
Bien, Bruma. Vamos allá. El cifolio está hermosísimo. Sí, sí. Bueno, pues nada. Habrá que verlo domingo, ¿no? A vida que lle dá aquí o bosque, sí. Por debajo desas hojas hai vida. Bosques que traen agua. Sí. Claro, permanece no chan, porque fai esponxa, toda esta cantidad de compost que se vai formando ca folla, retén moito máis auga. E a bichería vive toda. Sí. Que auténtica maravilla. Dios mío. É o cheiro da ambiente, non vos cheira doce? É un auténtico privilexio. Un auténtico privilexio. As praias de Io e o istmo que fai aquí logo para pasar ata Cabo Home e despois para hacia Punta Couso. Punta Couso e, bueno, ao outro lado, Cabo Uda. Un día así clarito. Sí, a ver si... Pero bueno, A ver se ve qué... bastante bien. A ver qué tal o domingo. A ver qué tal o domingo. Sí, porque... Sí, pode ser. E o podimos disfrutar polo grande. É fermosísimo. Mira a onza, a onciña e as illas de Ons. Mira, la curota ya. E a curota lá, aínda se atisba, sí. Y eso Sí. sí. Un mogollón de niebla. Pero Sí, temos un montón de bruma. Bueno, vamos a despedirse aquí esta preparación. Agardando que veñades todos. Nos aquí, Salva, Elena, Maiseu, Bruma tamén, por suposto, Eza, que lle fixo moita compaña. Despedímonos de todos vos, agardando que veñades o próximo día 7, o domingo, día 7 de xullo. Que asenta do mucho. Ata logo. Vámonos.